Opa, xentiña da boa, xa estades aquí, moito madrugades, todos os días igual, me adiantades. Bueno, veño contento hoxe, sí, porque imos a traballar con algo tan socorrido, tan natural, tan deso de que non sabemos que facer e aí estemos, eso é un fantástico. Chámanlle, en moda, chámanlle o fondo do armario, non sabes? Para min é o fondo da alacena. Sempre hai esas cousiñas que vos digo que non faltan na casa, non? Porque son as socorridas. Son como os ovos, as patacas, a cebola, o allo. Agora que queremos actualizarnos e volvernos un pouco máis modernos, xa decimos o xenxibre, a cúrcuma, todas estas especies que veñen novas, que aquí insistimos, as algas, insistimos en que consumamos. Porque temos que ter saúde, temos que cuidarnos un pouquiño. Bueno, mirade, imos facer un clásico hoxe, un clásico con unha pequena reviravolta. Moi pequeniña, moi sinxela, como sempre, doado de facer, podes facer calqueira na vosa casa, queda guai, queda moi ben. Bueno, a ver, para que? Vamos a facer en vez de tanto falar. Mirade, un pisto de toda a vida, non é un pisto, sin máis. Eu vou usar unha cebola, un pemento vermello, un pemento verde, unha cabaciña, unha berenxena, un pouco de tomate que teño aquí con ourego, un par de dentes de allo e despois no empratado imos a poñer, bueno, un pouquiño antes, vamos a botar uns segundos antes un pouquiño de xamón, moi finiño. Despois conto por que as cousas así finiñas e por que metemos eses segundos antes cando temos o lume apagado, non? Unhos ovos, e aquí ven o chiste, non? Nos ovos. O que vamos a facer é maceralo, 50% de sal e 50% de azúcar. E collemos o deixamos, neste caso, 20 minutos. Canto máis tempo deixemos e tal, máis vai curar ese ovo, máis vai... Bueno, vou explicando. Cando vexades o ovo, vais a entender perfectamente do que estou falando. E falta... Claro, porque o ovo, o pisto, vale, metemos na boca, pero que botamos de menos? Que falamos cantidad de veces. Ese tema crocante, que é o que pensan os mariñeiros, os cociñeiros, cando queren ofrecernos un prato e nos falan en texturas e demais, é a parte agradable. E para iso, o ideal, unhas galletas crackers, unhas galletas mariñeiras, un pan mariñeiro de toda a vida, é ideal. Por qué? Porque podemos montar este pisto sobre elas ou podemos empratalo e facer un primer prato ou un prato único para a cea ideal. A que precisamos? Precisamos o grande, ao noso iluminado, o gran Rafa Durán. E por aí o temos, viaxando en globo por Galicia adiante polos montes e polos mares. Algúnha illa tamén toca, Rafa, amigo, por onde andas hoxe? Oído en Galletas da Veiga, chef. Aquí o reporteiro recadeiro sempre ao servizo do cociñeiro. E se queres galletas mariñeira, nos viñemos onde fan as mellores de Galicia, as mellores de España e as mellores do mundo. En Chantada. Como estás, Xosé Lois? Pois moi ben, encantado aquí de recibirte no Obrador das Galletas Mariñeiras. E nós de que nos recibas, porque, bueno, non sabedes o arrecendo que hai aquí, o ben que ule. Que son as galletas mariñeiras? Nós o que nos apoiamos é no concepto ese que encontraron os mariñeiros, é dicir, a solución que encontraron os mariñeiros para conservar o pan nas largas travesías. Deronse conta que se o secaban ou cocían varias veces e tiña pouca humedad, se podía conservar moito tempo, incluso hasta un ano, non? É unha galleta seca, non? Dura e salgada. Pode dicirse así? Sí, exactamente. É dicir, realmente é pan seco. Vale. Esa é a idea e o concepto e un pouco o que pretendíamos coa galleta mariñeira. É dicir, unha variedade máis de pan e que está aí á man en calquera momento porque se conserva moito tempo de forma natural, non? E como che deu a ti por comezar con todo isto? Bueno, os promotores do proxecto da Veiga estábamos traballando fora da nosa zona de orixe, pero si tiñamos unha inquietud de volver para a nosa zona, é dicir, para o rural, onde nos criamos. E empezamos no 2005, 5 persoas, e hoxe podemos decir que conseguimos acadar os obxectivos que nos marcamos nesa liña, é dicir, esa inquietud de contribuir ao desenvolvemento da nosa zona, do rural, e de nos poñernos ao frente dun proxecto autoxestionado, pois a día de hoxe entendemos que está consolidado. É dicir, somos 80 persoas. Cantas? 80 persoas traballando aquí. Comezastes 5 só des 80 agora. 80. Ya nai.
levan? Como se fan? Bueno, as galletas mariñeiras realmente o proceso é moi similar ao dunha panadería tradicional e a base fundamental é a fariña de trigo e aceite ou manteiga como materia grasa, fermento e sal. Esa é a base do igual que un pan tradicional. A diferencia da galleta mariñeira pois, está en que temos que dar unha forma o suficientemente, é dicir, adecuada para poder conseguir ese pan seco. Entón, nós o que facemos é despois laminala e cortala e antes de pasala aos fornos a un espesor moi básico para que quede seca, non? É dicir, que os fornos a función que ten é cocer e ao mesmo tempo extraer o máximo de humedade posible. Xoanqui, vale, che non? Home, que vale, claro. Xa sabía eu que sí. Pois, Xosé Loi, moitísimas grazas. Nada. A ver que receita fai aquí o chef, que sempre dá no clavo. Seguro que sí. E graciñas por atendernos, vale? Nada, moitas gracias a vos. Veña, chao, amigos. Bueno, as mariñeiras. Que boas están. Sabedes cando falo do fondo do armario, non sabes? O fondo ese que se fala en moda, que sempre temos que tener... Bueno, pois na casiña igual. Cando falamos do fondo do armario, falamos dos ovos, da pataca, da cebola, do allo, de esa pasta que temos dunhas galletas mariñeiras, ese pan que nunca falla, sempre está aí, ademais conservando, como se viviéramos un barco, exactamente igual. Bueno, espectacular, xa temos todo feito, non, todo non, quédame o 50% que falaba antes, de azucre e de sal. Vide comigo, xa o teño feito. Isto, que antes comenzaba falando, non, que vai por tempos e demais, bueno, neste caso, imos a quitarlle. Imos a separar a xema da clara e a xema, aí ven o tempo, aproximadamente imos a traballar con ela dentro desa mestura uns 20 minutos. Que é o que vai a pasar? Vaise formar unha película polo exterior que podemos traballar con esa xema de ovo. Si podemos darlle máis, podemos darlle máis. Unha hora, si queredes. Pero, canto máis tempos lle demos, máis vai curar a xema do ovo e, polo tanto, menos líquido, menos sustancia líquida vai quedar. Aquí o que nos interesa é formar esa película para que despois, en riba do pisto, poder abrir con un garfo e que toda esa xema mesture con todo o pisto. E aí xa cando, unha vez que metamos o cracket, a galleta mariñeira xunto con esa melosidade, eso é brutal. Facedeme caso. É unha idea máis, Que queredes facer un ovo frito, como toda a vida, e poñerlo encima? Facedes. Que queredes un ovo escalfado, por isto de que non leva aceite ni demais? Bueno, pois está ben. Igual, como que irades. Aquí vamos a traballar así por dar ideas, porque me parece algo moi interesante, non solamente para este prato, para moitos pratos. Eu unha vez os fixen con pementos de Padrón, os pementos de Padrón, collín, e fixen unha salsa de queixo, arzúo gollego, collín unha jeringuilla e bimba, metín dentro, despois fritinos. E puxen esa xema de ovo, e saltei tamén unha especie de pisto con... Fui nunha casa dunhos amigos, con touciño, joder, aplaudían cas orellas, estaba moi rico, moi rico. E a verdade que non o volvín a facer, joder, teño que, a veces faz as cousas, despois non te lembras, esa receita, isto sí, isto fago moitas veces, para moitísimas cousas, Bueno, a xema, que é o que interesa aquí, imos intentar o ovo, que sexa fresquiño, vale? Imos intentar que non rompa e traballar con ela con cuidadiño. Eso é. Moi ben. Aí o temos. Unha e dúas. Ven para cá. Teño máis aí. O Santi, o compañeiro, pome máis, porque claro, aquí cada un quere unha. Entón, pois nada. Despois, cos ollos pechados, cos vosos ollos pechados, aquí se sigue traballando. Eu quero unha. Son como niños, encántame. Encántame. Eu creo que os que nos gusta cociñar non hai cousa que nos guste máis que ver comer, non? A xente. Non sei, é a forma de que aprecie, joder, xa se lle pa ben e pa mal, que faz un bocadillo de anchoas e tamén te sintes a gusto, non pasa nada. Moi ben, veña, dalle a meixeiras, vale, cubrimos, vedes? Aí. Bueno, pois aí imos a deixar. Santi, contrólame o tempo, porfi, que non teño reloxo.
20 minutiños, vale? Poñemos aquí aparte, vale? Deixamos aquí. Veña, sacamos la tixola porque senón collenos o toro. Unha tixola boa. Boa quero decir de que vou coller esta, a grande de todo, para traballar cómodamente. Claro, a grande de todo, onde está? Abaixo de todo, onde vai estar? Como nas vosas casas, non? Ou xa mercachedes ese aparello que van tixola detrás tixola. Eu xa teño un, Na casa, aquí faime falta un tamén para aquí. Collemos un pouquiño de aceite de oliva virxe extra. Un poquinho suficiente para rostrir todas estas verduriñas. Prendemos o lume. Lume medio baixo, mentras traballamos ca verdura que vaya quencendo, o aceite que vaya quencendo a tixola. E imos acercar as cousiñas. O primeiro, sabedes, para min, despois para vosotros, eso para gustos, porque hai xente que a cebola, pois, quere prácticamente cruda. E lle gusta máis. Bueno, a min gusta neste caso que sexa o máis cocidiño, para gustos. E insisto moito nisto, porque sí que é certo que cada un de nós pois, ten o seu aquel con respecto á cebola. Ben, con medio chéganos aproximadamente de medio pemento verde, medio pemento vermello e esta ceboliña vou coller un prato sufridor. O prato sufridor é para o lixo. Intentamos nunca botar o lixo en riba da tabra, nin en riba do saco do lixo, nin nada, vale? É unha limpeza. Unha limpeza. É un xeito de facer. Fais así, en cociña, E como te vexan os profes, pelar en riba do cubo do lixo, suspenso. Así de claro, non andan con cachondeos. De primeiro de cociña. Bueno, como me lío. Ben, o pisto, que podo falar do pisto? Algún dirá, é a cenoria? Bueno, que agora, non vou botar todo. Se boto todo o que teño na neveira, madriña, salimos empistados aquí todo. Bueno, pero tedes razón, cuidado, que tedes cenoria na casa e que non tedes un destes pementos, cambiades sen fallo ningún. Receita aberta, moi aberta. Chámase pisto, pero ainda non está definido exactamente os ingredientes. E se está, non lle fagares caso. Aquí temos que aforrar e temos que mirar o que temos dentro das nosas casas. E se non hai, non baixedes a por unha cenoria. Tamén, a cenoria son desas cousas que son o fondo do armario da nosa neveira. Sempre nunha bolsiña. Na zona de verduras, a cenoria consérvase moito mellor cando está metido nunha bolsiña de plástico con uns pouquiños de furados. Mais tempo. Digo porque eu son deses maniáticos, de que poñen a cousa de abaixo, aquí a cabaciña, que os pementos aquí tal, non sei que. E antes sempre quitaba os plásticos da neveira, non? Para reciclar. Pero comprobei, ou me dixo alguén, non me acordo. Comprobei, se non hai que deixar o plástico. Inda que te fastidie, Xoanqui, hai que deixar o plástico. Imos subir o lume. 4, 5, 6, 7. Vale, para que empece a cantar esta cebola, debería de valer. Ben, como cortamos a cebola? Que aquí paseime un pouquiño de frenada. Porque non expliquei. Cando falamos da veta e da contraveta da madeira, é o exemplo perfecto para a cebola. Cando queremos, vichedes o que fixen agora? Se non chego a cortar desde o pedúnculo, e solamente cortas e vais desfacer. E cando queremos facer a cebola que se manteña enteira, miramos a veta da cebola, é dicir, ao largo. E así van sair os fíos de cebola. Se cortamos así, ca cebola, o que vai facer é desfacerse, esa cebola. Entón aquí, carta blanca. Se queredes que a cebola teña presencia no voso padal, no sentido da veta. Acabaremos sendo carpinteiros tamén, e banistas aquí, xa verades. Que non, que queremos que aparezca aquí, sutilmente, aí, como todos os ingredientes, que vou cortar eu, todos os ingredientes van ir así, en brunoise, Pero que queredes facer un corte xuliana en bastonciños e presentalos de outro xeito, de acordo. E vou explicar por que tomei a decisión, eu, de facer en corte brunoise. Se facemos bastonciños e queremos empratar en riba dunha galleta mariñeira, vai ser complicado, vai se nos caer.
En cambio, se facemos en brunoise, moi cortadiño, vou baixar aquí o lume, 5, 4 ou 3. É moi isto máis doado. Collemos unha culler e o único que temos que facer é ligalo primeiro con esa xema de ovo e despois a mesma xema de ovo, aparte de dar a untuosidade, o que vai a facer é ligar os ingredientes. Deste xeito non vai a galleta mariñeira, non se nos vai esparcir por aí por fora o pisto que lle poñamos en riba. Por iso decidimos este tipo de corte. Por iso insisto, pensade como cortar esos alimentos para unha cousa. Cando facemos un ovo, pois é moito máis divertido en bastonciños, queda moito máis enteiro, moito máis crocante. Porque senón o wok, cando facemos os woks chineses, eses acompañamentos que facemos, non? Senón o wok, pois parece xa un pisto de toda a vida. A importancia do corte. Bueno, mirad, me deixades nada. Xa sabedes, non? O chisco dun mollo. Vou preparando aquí os alimentos, vou picando pouquiño a pouco. E vémonos. Nada, dos cousiñas, xusto para seguir avanzando, pelar estas cousas, recoller un poquinho por aquí. Agora. Bueno, pois nada, picando o allo. Teño a cebola como me gusta tela, xa transparentiña, e agora vai seguir cociñando cos pementos, pero como os pementos a min gustan un poquinho máis crocantes, por eso boto despois. Agora, o allo. Mirade, no número 4, vedes como baila a ceboliña? No número 4, de 0 a 9. Importante. Aí, sentadiña. Agora, xa que estamos aquí, 5. Aí vai, un poquinho máis. Construimos este alliño. Xa comeza o allo a falarnos. Na cociña se escoita polo fuciño. Sí, señor, moitas veces pasa iso. Embarcamos co pemento verde. Aí o temos. Teño aquí este rabo. Vamos a botarlo por aquí. Aí vai. E o pemento vermello. A cabaciña vai ir de último, xa abrina, pero vai ir de último, porque a cabaciña, hombre, igual que todo, o pemento é exactamente igual, en cru, pero sí que, se tomades medio pemento verde, vermello, todo en cru, pois, oye, o estómago por aí sufre, pode resultar un pouquiño indixesto, non quere dicir que sexa tóxico, pero sí sufre. O que sí que temos que facer un pouquiño que traballar con ela é a berenxena, porque a cabaciña tamén. En 2 minutos témola feita. Berenxena ca metade, chéganos. A teño ben lavadiña. Entón, o que vou facer é deixar a gapel. A importancia da fibra. E sabedes o que hai, non? Sabemos que na pel están cantidade de propiedades, nas verduras en xeral. Que queres que vos diga? Pero a min as peras, as mazás e demais sempre con pel, sempre como os de antes. E nótase. Non son médico, pero hai que transmitir estas cousas que vosotros xa sabedes perfectamente. E senón, hai que insistir en facelas. E para insistir en facelas, como facemos? Pois falar delas. É como as tradicións. As tradicións nunca deixarán de existir mentras falemos delas, mentras fagamos as cousas con elas. Pois isto, igual, hai que falar e decir, como tomamos a mazá? Con pela, a mordiscos. Eso de pelar e demais, nada. Como tomamos o limón? O limón, con pela. Non nos pasemos. Estou aí pouquiño a pouco, porque despois vou a remexer e imos a rematar, Rematamos en nada, mentras vaise facendo. O teño no 7. Veña, un pouquiño máis. Isto está collendo xa un arrecendo tremendo. Seguimos. O último anaco, veña. Aí está. E agora a cabaciña. A cabaciña hai quen aproveita toda, non? Si é para unha crema de verduras, a min
sin ninguna dúbida, toda para dentro. Pero, aquí interesanos quitar as sementes. Se non vais a desfacer, van a aparecer por aí, non son agradables estas sementes, vedes? Na boca. Entón, nada, non facemos nada, mirade, con un pouquiño de ángulo cortamos así, damos a volta, cortamos así, e con unha culleriña xa salen todas para fora. Ves? Facemos así, e xa temos todo fora. Listo. E aquí sí que imos aproveitar estas dúas, vedes? Lavadiña e, por suposto, tamén catona. Vale. Aí e aí. Moi ben. Que socorridos son os pistos. Miña nai non lo daba. Creo que como todos os cativos, non? Nos pasaba. Non daba moito, porque, claro, viñen as cousas da horta, había material no brao deste a punta pala, había que sacalo fora. No brao é que nos pasa, comemos pistos que cando a tempada desta verduriña, a amazo, e de cativo, verdade, pois non me gustaba. Non entendía, dice, pero mamá, por que nos faz ovos con pisto? Como que están os ovos cas patacas fritidas? Isto faslo a propósito. En cambio agora, creo que pasounos a todos, non? De decir lentellas outra vez. Mima, desaparece mamá, polos motivos que sexan, ímonos de casa, nos independizamos e tal. E onde están as lentellas de mamá, E agora igual, onde están esas verduriñas? Eu non sei se a vos pasa, pero a min pídeme o corpo. Cando me estou alimentando mal, que moitas veces, debido a estrés, joder, andas dun lado para outro, comes fora, comes rápido, non estás na casa, a min pídeme o corpo, pídeme froita, pídeme verduras, pídeme de verdade. Imos a subir un pouquiño e botar un chisquiño de aceite de oliva. Mirad, e non botei sal. Vai agora, sal, e imos a apurar isto un pouquiño. E, por suposto, un pouquiño de pimenta. Ben, voltiña. Vamos a poñer musiquiña, veña, no número 8. Isto vai agora mesmo enseguida. O tomate frito, como temos xa frito, o que nos interesa é ligar con el todo este material. Bueno, vedes, outra cousa que vos vou dicir. Falei nun principio, xamón. Discos de xamón, finiños e demais, sen problema. Serrano, cocido, que non tedes xamón. Abrides unha lata de anchoas, e isto con anchoas a min volveme loco. Co ovo queda espectacular. E que é unha base para tantas cousas, tantas. Porque incluso con un nido de pasta facemos uns espaguetis, empratamos con un nidiño, poñémonos o pisto dentro e todo alrededor, e despois a xema de ovo, e temos aí un pratazo con hidratos de carbono, con verduriñas, san, prácticamente, xa vedes que non leva prácticamente nada de aceite. É unha virguería, hai que aproveitar estas cousiñas. E o bon de todo é que veñe con estas mariñeiras, que unha vez que o temos empratado, pois é moi de agradecer esas galletas mariñeiras, esas crackets. Subimos un pouquiño, non vai moi acelerado neste lume, non sei se cambiar o outro, non. Imos aquí, vale, non o tiña centrado, agora sí. Agora sí, ameixeiras. Xa se escoita, verdad? Eu creo que algo que xa vai dicindo, sube o lume aí, ó, non vas a acabar hoxe. Tedes razón. Toda a razón do mundo. Mirade, isto xa prácticamente o temos. Non, prácticamente non. Temos o crocante ideal. A min gustame así. Se queredes máis pasadiño, o único que tedes que facer é botar aquí 4 minutos máis. Púxeme aquí isto. A ver, así. 3-4 minutos máis. Moito máis non, Por que? Porque senón facedes unha amalgama. Queda todo aí, sobre todo empezas a desfacer a cabaciña, empeza a facer o máis brandiño. E máis a berenxena, e botamos aí. Por que? Digo de moito máis non. Mirade, agora o que imos a facer é meter a salsa de tomate. Ten que ligar todo.
E o que vai a facer tamén é seguir cociñando. Aquí hai auga, Entón, temos que pensar tamén nestos 3 minutos a maiores que vai a cociñar co tomate frito. Ben. Co tomate frito co ourego. Este tomate ten cantidad de ourego. Bueno, cantidad, ten bastante, non? O uso para a pizza, cando fajo as pizzas, e para os pistos, claro. Cando fajo a pizza, moitos hai moita de botar despois as especias ao final, entre eles o ourego seco, non? Que vai ao final de todo e botase por aí. Eu creo que é un erro, non? Por qué? Porque queimase. En cambio, se o botamos na salsa de tomate, a salsa de tomate vai chegar un momento, esa capiña que vai empezar a ferver, é o tempo necesario para que esas erviñas que xa temos secas, como pode ser o ourego, fágase e dé todo o sabor. Por lo tanto, eu gusta de mesturala, ca salsa de tomate. Pois cada un que faga o que quere probalo un día. Xa veredes como vai quedar moitísimo mellor. Moitísimo mellor. Ben, liscos de xamón. O xamón así finiño. O xamón este ten o punto de sal ideal, pero cando metemos aí dentro, o sal duplícase, non? Sabedes que queda incluso a veces hasta salgado. Por eso, insisto en que sexan finiñas, que sexan moi finiñas. Facemos así, irregulares. Se son moi gordas ou son en tacos, casi decía de quitalos, de botalos, pero xa no prato, de que non toquen prácticamente calor, vale? Precisamente para non quitar ese exceso de sal, non? Que pode resultar ao final pois desagradable e estropearnos a receita. Así que así, finiñas. Ben, outra máis. E repito das anchoas, sabedes por que repito? O das anchoas, porque eu tamén o fago moito con anchoas. E gústame tanto, tamén, a ver, sí que son desas cousas. Teño un amigo que dice, joder, Joan, que cada vez que abro a túa neveira, sempre hai unha lata de anchoas aberta. Son vicios. Como a laranxa, é a miña froita preferida, e papo laranxas, como se non o ves, cando estamos en tempada, que veñen doces, buah. E agora que nas nosas hortas xa empezan a ver laranxos, bueno, xa empezan, non, fai tempo que os hai. E mandarinas as de Lurditas. Lurditas, a nai de Lino, ten aí un árbore no pé da porta, cada vez que vou a facer unha visita, arranco ali unhas cantas mandarinas. Lurditas, levo unhas cantas mandarinas, están boísimas. Bueno, nada, vou empratar, deixádeme, nada, o chisco dun allo, vale? Empratamos e démonos aquí e falamos un pouquiño máis desas galletas e deste pisto que vai estar, xa sabedes as dúas palabras, non? Cara e judo. Vémonos agora. Nunha tixola rustrimos a cebola, o allo, os pementos, a berenxena e a cabaciña. Salpementamos e cando estean ao dente engadimos o tomate frito co ourego. Mesturamos ben e incorporamos os liscos de xamón. Empratamos coa xema de ovo macerada, as galletas mariñeiras e listo para comer. Ija, como dicía outro. Sabedes a cara de parvo, non? Que se me pon a veces por encima da que teño, non? Sabedes calé, non? Pois aí estou. Vede lo xeito? Ven pra cá, quédate aquí para o lado, que agora esta vai durar o que dirían dos peixes de hielo nun whisky on the rocks. Son feliz, con estas receitas eu son feliz. Bueno, amigos, vémonos outro día, mira, tocoume un anaco de xamón. Son o tío máis feliz do mundo. Vémonos outro día. Se queredes disfrutar dunhas boas cenas, dunhas boas merendas, sin complicarnos a vida, xa sabedes, unhas mariñeiras que solucionan calquer xantar. O mediodía, a cena, a media tarde, a noite, e cuidado, tú vas levar unha mochila tamén, Veña, chao, vémonos hasta outro día. Un biquiño e lembrade de ser felices. Oh.